Trilitrate é un proxecto que une a música dun trío acústico formado por violín, guitarra e acordeón e polo outro lado as videoproxeccións feitas a tempo real. O que tratamos é de esvaecer as marxes entre o clásico, as músicas do mundo, a impro libre e facer un pouco o que nos peta. Isto levounos a tocar en escearios tan dispares como a clubs de jazz, festivais de pop ou folk, auditorios, museos, espazos enormes ao aire libre ou unha escena alternativa. As proxeccións elabóranse en vivo e completan a atmosfera adecuada para cada concerto.